Nun acto celebrado no Miradoiro do Cabo do Mundo, no Concello do Sabiñao, o líder dos populares galegos afirmou que poucos lugares poderían ser tan simbólicos como a Ribeira Sacra, candidata a ser declarada como Patrimonio da Humanidade para escenificar o que é Galicia. Sí, efectivamente, sempre intentamos buscar sitios simbólicos, sitios que teñan unha mensaxe, e creo que agora que estamos inmersos en pleno proceso de declaración da Ribeira Sacra como Patrimonio da Humanidade, estamos traballando e impulsando todos xuntos, non se me ocurre mellor escenario que este miradoiro do Cabo do Mundo para escenificar o que é Galicia e o que queremos que siga sendo Galicia. Esa Galicia traballadora, esa Galicia aberta ao mundo, esa Galicia solidaria, moito máis nestes días, esa Galicia que quere progresar sin perder as nosas raíces, a nosa identidade, e a Galicia que defende o Partido Popular. Somos o partido que máis se parece a Galicia e queremos demostrarlo non só en vísperas do noso día grande, senón os restos días do ano, os 364 días restantes do ano. Ao acto, no que o alcalde do Sabiñao, Juan Carlos Armesto, exerceu de anfitrión, tamén asistiron a secretaria xeral do PPDG, Paula Prado, deputados, senadores e outros representantes do partido.